E Galicia é o que é, inda que os parlamentarios digan que non é que é unha nación ou que digan que non é unha nación. Eu creo que é unha nación, naturalmente, unha nación escarallada por 9 séculos de abandono total, non? Cando era moi mozo, un adolescente de 15 anos, en vísperas do referéndum para o Estatuto de Autonomía de Galicia en 1936, el tomou a valente decisión de facer falar por primeira vez as pedras de Galicia. E o xeito de facelas falar foi facer a pintada máis grande da historia, un grafiti na Praza do Obradoiro, ali pintou nas lousas si o Estatuto de Autonomía e tivo a intelixencia de subir ao tellado de Rasoi e cunha cámara fotografar, deixar testemunho dese tempo en que as pedras de Galicia dixeron sí. Eu imagino a Isaac perante un pelotón de fusilamento, así. E o Isaac, pois, que mirando parecía un neno, despois, a hora da verdad, había que medirse con él. Entón, a mí non se me ocorrió outra cousa que decir, sentíndome moi home, decir, é que vos sodes uns reaccionarios. É dicir, a Casal, a Castelao, a meu pai me botou fora, e Casal tamén quedou... E Castelao dixo, coño co rapaz. Bueno, esta anécdota desgraciada despois me fixo remorder moito a conciencia de ver que dous dos que estaban ali morreron asesinados e o outro morreu no exilio. Meu pai foi detido a primeiros de agosto, o final de julio, o primeiro de agosto. Veo un día que a Guardia Civil ali a casa, levaron xa para a cadea. Me fun para a casa de Indalecio, do tío Indalecio, na plaza de Pontevedra, no 23 da plaza de Pontevedra, no segundo piso, e ali estuve cerrado, sin salir dali, 6 meses, hasta que pasaron os momentos máis difíciles, se habían matado a todos. Inda hoxe, despois de 30 e tantos anos de que morreu Franco, pois a súa sombra é moi alargada e chega todavía aos nosos días. Porque deixei de pintar eso, primeiro contestaría de unha forma moi sinxelamente, porque me dou a gana, deixei de pintar porque me dou a gana. Casi desde o principio do século pasado, do século XX, hai unha conciencia social, e a arte ten que estar ao servicio de eso, non pode ser un puro esteticismo. Penso que a obra máis importante de Isaac foi Sargadelos, casi que diría E. Sargadelos. Desde logo, toda a súa labor, todas as súas fábricas non están hechas con ningún espírito comercial, sino con el espírito de que con ellas se pode ayudar un pouco a Galicia. E o capitalismo nos ven a decir, ustedes querían libertad, pues vamos a darlle libertad, pero libertad comercial, libertad comercial, ese hai libertad. Entonces, eso, libertad comercial, nace o liberalismo en que todo cabe. Con tal de ganar diñeiro, todo cabe. Bueno, as guerras, eu non creo que registremos na historia períodos en que non haya habido guerras. A ONU, en xeneral, está máis ben ao servicio dos intereses norteamericanos.
Si Europa sigue rica, sigue tendo un prestigio económico no mundo, o povo africano está depauperado, naturalmente se xoga a vida por vir. En España se vive ahora bastante bien, no hay queixa. Tú que sé que yo no vivo muy bien, pero bueno, pero los demás comen a Dios. Este planeta que tenemos, yo pienso que más bien lo estamos escarallando, ¿no? Yo no tengo culpa, ¿eh? Yo soy un ceramista. Tradición quiere decir traspaso, pero las cosas, es decir, las cosas que tienen raíces son las que tienen posibilidad de sostenerse en el futuro. Disculpen las molestias, voume. Thank you.